Antes de que os alumnos e alumnas de primeira a segundo de primaria visiten os invernadores do noso vecino Aviar, o dono de Terras de Miranda, vamos explicarles cales son as diferenzas entre algúns tipos de agricultura, atendendo aos métodos empregados e aos diferentes obxectivos que se pretenden conseguir. A agricultura pode ser tradicional, industrial, ecolóxica e natural. A tradicional é a que emprega os sistemas típicos do lugar, dito coas nosas palabras a que se ven facendo na nosa zona dende sempre e que forma parte da nosa cultura. A industrial é a que está enfocada a producir grandes cantidades de alimentos e dirixida a mover grandes beneficios comerciais. A ecolóxica é a que respeta as características dos lugares. Tamén é a que non forza o crecemento das plantas con produtos químicos, respeta as estacións e o medio natural. A natural é a que recolle os produtos producidos polo ser humano, que non son producidos polo ser humano, e que se consumen.